A recepción e almacenamento de mercadorías, a xestión de inventarios, a preparación de pedidos ou o envío de produtos non agochan ningún segredo para este grupo de alumnos. Son en total 15 as persoas que participaron neste curso de xestión integral de almacén impulsado pola Mancomunidade do Salnés e que este venres chegou á súa fin. Vimos un pouco de todo, desde os pickings, as expedicións no almacén, todo o que é, tanto transporte, tipos de carretillas, traspalés, así como incluso transporte aéreo, transporte carretero, documentación. E estes últimos días tamén estivemos vendo o tema de prevención de riesgos. En total, 125 horas dunha formación completa con contidos teóricos, pero tamén visitas a distintos centros e prácticas en 7 empresas da comarca. Darlle aos alumnos coñecementos suficientes sobre temas de almacén relacionados con almacén, un pouco para poder integralos dentro de ese complexo de traballos, ¿no? Donde eles recoñecen cando recibimos mercancías, cando temos que colocar mercancías, como codificalas e como facer un pouco todos os traballos relativos que suceden dentro dun almacén, non? Este curso forma parte do Plan Integrado de Emprego do organismo comarcal. Estamos falando dun dos cursos máis importantes deste Plan Integrado de Emprego, deste programa, porque estamos falando que estamos a formar 15 alumnos e deses 15 alumnos 125 horas de formación na que, bueno, eu creo que poden aprender todos os coñecementos e ter todos os coñecementos dende a compra do que poden ser as materias primas ata a chegada ao almacén, ata o rexistro en almacén. No Programa Integrado de Emprego do Salnés invístense uns 250.000 euros, dos que a Xunta achega 220.000 e os concellos da comarca o restante. É un exemplo de éxito, non? Este programa de formación con un carácter netamente práctico, é dicir, ten unha carga práctica moi elevada e que está dando uns resultados moi bons, tanto na formación de cara á inserción laboral como tamén na propia preparación dos alumnos, co cal, volvo a decir, creo que é un exemplo de éxito que ven funcionando xa ao longo de moitísimos anos nesta mancomunidade este plan de formación. Nas próximas semanas darán comezo 9 cursos máis, entre eles carnicería, soldadura, ciberseguridade e varios de inglés ou informática.